A Xunta someterá a exposición pública nos primeiros meses de 2020 o proxecto de construción da rotonda na C550, á altura da Barquiña, e tamén as novas beirarrúas ata o núcleo urbano. A actuación presupostada en máis dun millón de euros era unha bella reivindicación do Executivo noiés, o tratarse dun dos principais accesos á localidade, o coincidir co final do corredor Brión-Noia, e no que se tiñan rexistrado ademais numerosos sinistros. Na xuntanza mantida co titular do goberno galego, a que ademais do rexedor tamén acudiron a tenente de alcalde Marisol Villar e a edil de Deportes Laura Salgado, analizáronse tamén 3 actuacións de mellora nas instalacións deportivas do municipio. O Concello solicitou a colaboración da Xunta para a construción dunha grada cuberta no campo de céspede artificial de San Lázaro e tamén para realizar unha actuación de recuperación da nave de Abruñeiras para que esta poida ser empregada como instalación náutico-deportiva. Tamén pediron a axuda da Xunta para diversas melloras nos espazos deportivos do Instituto Campo de San Alberto e do Pabillón Alonso Rodríguez. Na reunión tamén falaron das carencias que presenta o municipio en materia de abastecemento de auga e saneamento e da necesidade de avanzar canto antes na elaboración do plan director que determine cales son as prioridades a realizar. Outro dos temas abordados con Núñez Feijóo foi a construción do novo centro de saúde, para o que o Concello xa puxo a disposición da Consellería de Sanidade unha parcela na zona de San Lázaro.